O delegado territorial da Xunta en Ourense, Manuel Pardo, puxo en valor as axudas do Goberno galego de preto de 1,5 millón de euros a 15 concellos da provincia de Ourense para as obras de eficiencia enerxética nas infraestructuras vinculadas a servizos municipais. O motivo da visita é para ver o avance das obras de eficiencia enerxética un edificio de titularidade municipal que se dedica a Centro de Saúde e Protección Civil, que se van a destinar, pois a Xunta neste caso aporta 115.000 euros dun investimento que a Xunta aporta o 80%. Son actuacións de envolvente térmica, tamén sistema de aerotermia e millora de iluminación LED. En total son un programa de fondos FEDER, da Consellería de Presidencia, Xustiza e Deportes, no cual en Ourense destinan 1.500.000 euros e son 15 concellos os beneficiarios no programa 24-25. É unha actuación interesante porque concellos de menos de 30.000 euros teñen unha aportación de ata 80% da Xunta de Galicia, entre 60 e 150.000 euros, e para actuacións que melloran as instalacións municipales e un efecto redistributivo tamén naquelas poboacións que son pequenas na nosa provincia. Deste xeito estase a traballar na mellora da envolvente térmica, na substitución das carpinterías actuais de aluminio compostas por vidro, na instalación máis eficiente no interior do edificio e na mellora do sistema de climatización e calefacción. Agradecer á Xunta, xa aquí presente o delegado territorial, por facilitarnos poder acadar actuacións como estas que sen a súa axuda non sería posible. Entonces, unha vez máis, darlle as gracias por mellorar con o noso servicio municipal. Na provincia de Ourense foron beneficiarios os concellos de Allariz, Amoeiro, Baños de Molgas, Boborás, O Bolo, Carballeda de Avia, Coles, Melón, Muíños, Nogueira de Ramuín, A Peroxa, Petín, Sandías, A Veiga e Vilar de Barrio.